espacios que todos están apuntados na exterior, no período humanista, e son os millores exemplos que houve esta cultura. O claustro de Graz, que veremos despois, é a primeira metade do siglo XVI, o mellor claustro do tardo gótico, junto co Cancelero de Santiago de Compostela. O claustro, o seguinte claustro da Pedrería, é o claustro, a joia da corona de Galicia, deste tipo de claustro, que é o claustro de Hospedate, que tamén veremos que é unha carga iconográfica simbólica moi por encima de cualquier outro claustro de Galicia. E logo, xa no na primeira metade do siglo XVII, xa en plena época clasicista, un pouco que derivaba do italiano, pois inserta esta iglesia que vai a dar un pouco tamén todas as pautas ao futuro desarrollo das décadas posteriores do Seiga e do Imperio, e xuntas vai ser un pouquinho o preludio do barroco tamén na Cangalega, junto co pueblo de Santiago de Santiago de Estamos en